Zona aberta, a Asociación de Comerciantes de Vilagarcía denunciou ante a Xunta de Galicia que as grandes firmas multinacionais que se asentan na vila continúan a distribuir bolsas de plástico sen cobralas previamente, unha situación que enfada aos comerciantes do municipio. Pois sí, xa fixemos chegar á Consellería a través de correo electrónico, porque sí que hai algún establecemento, sobre todo grandes cadenas, que non están cobrando as bolsas. E claro, eso nos repercute negativamente frente aos nosos estabelecementos que sí que as temos que cobrar. Nos temos en estabelecementos que teñen artículos de moi pouco coste, unha bolsa de papel a eles pois lle supón un coste bastante añadido, e que a xente se te queixe porque a bolsa é con a publicidade do teu establecemento, pois non me parece xusto. O Goberno español aprobou o Real Decreto que transpoñía a ordenación xurídico española unha directiva europea en materia de loita contra a contaminación derivada dos envases. Como consecuencia directa, todos os establecementos comerciais están obrigados dende o 1 de xullo a cobrar as bolsas de plástico, unha situación que na rúa non gusta a todo o mundo. A ver, a verdade é que están en desacordo con pagalo, o sea, non é algo que este... eu entendo, porque realmente van facendo unha publicidade dos nosos establecementos gratuita, non? Eles asumen o coste da nosa publicidade, cosa que nos parece injusta. Moitos optaron incluso por coller bolsas blancas para que non haxe esas protestas. E outros, pois, bueno, asumen o coste da bolsa de papel, que é moitísimo máis cara. Dende o consorcio, agora mesmo, de feito, estamos entregando algunhas bolsas. Agora son as pequenas, pero máis adiante serán as grandes, en bolsas de papel para os establecementos, porque sabemos que agora é un coste añadido, bueno, é preocupante, non, para os comercios na situación nas que estamos agora mesmo. A maioría destas bolsas son dun só uso e tardan unha media de 100 anos en descompoñerse en función do seu espesor. A partir do 2020 prohibirase o uso de bolsas de plástico e as máis grosas terán que dispoñer de un 50% mínimo de plástico reciclable.